A Xunta de Galicia e a Fundación Ría presentarán en Palmeira o proxeto de humanización da C305 o seu paso por esta parroquia, un proxeto elaborado pola Fundación Ría de David Chipperfield. O anteproxeto da AC305 seu paso por Palmeira se foi presentado á Xunta de Galicia e a conselleira falou co rexedor Ribeirense para establecer a data na que se vai realizar unha presentación oficial en Palmeira. A finalidade deste de proxecto, elaborado pola Fundación Ría de David Chipperfield, é recuperar a humanización dun entorno que desprazou os peóns para deixar paso aos vehículos me visitaron da Fundación Ría, me estuveron dando a conocer o que é ese anteproxecto que xa conoce a Xunta de Galicia, e, e o que si sí podo confirmar, por non adiantar os pormenores de esas actuacións, é que hoxe falando ca conselleira, pois eh, quedamos en buscar unha data para facer unha presentación oficial, eh, previsiblemente tamén en, en Palmeira, É simplemente dicir que creo que son ideas que o que nos volven un pouco á realidade do mundo, pois no que o importante son as relacións humanas, as relacións entre os veciños e un pouco pois, e, e, supeditar outras actuacións como poden ser as do tráfico eh, a, esa, a ese entorno que tuvemos e que perdemos precisamente polo que foi unha ocupación total de, de, do que eran calles pasando a, a estradas eh, vamos, pasando a, a rúas ruas pasando a, a ser estradas tan solo de vehículos, é un pouco recuperar, cando menos esa, eh, esa entente entre a, a persoa o vehículo. Non? O proxeto piloto que se vai por en marcha en Palmeira permitirá aos veciños e visitantes desta parroquia vivir nun entorno no que primarán as persoas aos vehículos. Dende o Concello agardan que se poida materializar nun tempo breve en canto se concrete o proxeto constructivo. Eu espero que a xunta está moi interesado, Lógicamente este presupuesto este proxecto ora tense que concretar no que é o proxecto construtivo, é decir, en números, pero tanto o interés de primeiro da, da fundación que, que nos está un pouco levando adiante esas ideas, pero do concello e da Xunta é que eso sirva como proxecto piloto e polo tanto a mí non me cabe a menor duda de que se concretará pois no menor tempo posible para as administracións, non? un proxeto ambicioso que podería servir de exemplo a outras zonas da Barbanza.